As veciñas de Xunqueira da Envía levan anos recuperando as airas do concello como lugares de reunión e festa compartida. As asistentes, maioritariamente mulleres, reúnense para cantar, bailar e traer ao presente lembranzas do pasado. Ela é Lola, vive en Brandela, e ela é Maruja. Eu son Beatriz, traballo para o Concello de Xunqueira da Envía e a verdade é que esta actividade que nos estamos facendo hoxe son recuperar as airas. Lola empezou fai 3 anos, empezamos a tocar nas panderetas co grupo A Turuxa. E Maruja empezou este ano, no mes de outubro. Sí. O Paiquí ainda. Paiquí. E agora xuntámonos de marzo, así. Sí. E agora xuntámonos todas e seguimos facendo as airas, pero as airas xa estamos recuperando dende fai 3 anos, verdad? Sí, hai 3 anos que tocar a pandereta. E fui empezando pouco a pouco e agora estou aquí. Pero ti sí? Eu sí, eu empecé de moi nena, porque os meus pais eran, entón a xente era de moita festa. Os meus pais veían moita festa, o meu pai cantaba moi ben, e a mamá tamén lle axudaba ben. Entonces tocaban a pandereta e bailábamos todos nas airas. Na casa, mesmo na casa, na matanza, na Navidad veíamos unha festa do caralho. Cantábamos moito, porque o sogro da Begoña tamén cantaba. E entonces dicía il, esta familia tiña que estar nunha orquesta metida. Festa sempre. Raquel imparte clases a un dos grupos de mulleres e antes de baixar a aira aínda lle dan unha voltiña a unha das pezas que están preparando. Bea, pola súa parte, coordina outro dos grupos que tamén nos canta un pouco. A festa continuará no Centro Social de Pazos con algo para petiscar e, por suposto, máis música. Rematará cando remate porque as foliadas en Galicia son así. Todo é empezar. Desexamos ás nosas amigas de Xunqueira que teñan foliadas por moitos anos máis e nos sigan invitando a participar delas.